A festa de referencia en Ribadumia encara a súa conta atrás. A 53 festa do Tinto do Salnés vaise celebrar do 4 ao 7 de xuño. Este venres, como xa tradición, tivo lugar a súa presentación oficial nunha das adegas. Desta volta, na de Seso Piñeiro. Unha persoa colaboradora na festa do viño tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas dende fai moitos anos, posiblemente, se non me confundo, Seso, dende que se iniciou a festa do viño tinto. Polo tanto, hoxe estar aquí con Seso, coa súa muller e cos seus fillos, coa súa familia, para nós é moi gratificante eso. O adegueiro destacou como foi medrando esta festa dende as súas orixes ata converterse no gran evento que é hoxe. A máis sempre. Eu fun da directiva tamén e puxámonos nunha altura bonita, pero quedaron uns sustituíndonos a nós, é unha maravilla. Na parte festiva, actuacións musicais destacadas cos festicultores, a mecánica, Antonio Barros, coa agrupación musical de Ribadumia e grandes orquestras como Olympus, América de Vigo, Capitol ou Panorama. Para todas as edades, dende os máis novos, dende os máis cativos, ata persoas maiores. E vamos a ter, que xa é, bueno, pois xa todos sabemos, pois orquestas como poden ser Olympus e América de Vigo, o venres, Capitol e Asia o sábado e Panorama o domingo. De forma paralela, ademais, organizaránse dous show cookings con sabor local. Este ano o show cooking van a estar dúas veciñas, un veciño e unha veciña de Ribadumia para facer o show cooking, que van a ser o venres a 1 da tarde e tamén vai a ser o domingo a 1 da tarde. O pregón correrá a cargo de Leti da Taberna. Ademais, como sempre, investiránse novos valedores. Vamos a nomear 9 valedores, que son Cesario Ouviña, Adolfo Fontán, José Pesqueira, Jesús Lede, Manuel Carvajal, María José Basanta, Carmelo Sotelo e Antonio Gondar, ¿no? Entre os colaboradores da festa figura a Xunta de Galicia. Eu animo a todo o mundo que se pase por Ribadumia o próximo fin de semana, que estou seguro que vendo o ambiente que hoxe temos aquí nesta presentación, vai a ser, desde logo, a festa moito máis e vai ser pois o epicentro do Salnés e probablemente pois da provincia de Pontevedra. De forma paralela, nestes días previos estánse a celebrar as catas pro concurso. 12 viños pasarán á gran final. Se presentaron en total máis de 120 viños, dos cales 102 viños son variedade de folla redonda. Hubo unha primeira cata na que se seleccionaron eses 37 mellores viños para pasar ás catas semifinais, non? En canto ao xantar de confraternidade, agárdase a participación dunhas 900 persoas.